Este verán Poio recupera as súas festas de San Xoán e faino, ademais, indo a por todas. E aproveitar a fogueira para queimar esas malas historias que, de alguna maneira, sempre nos acompañan. E para rematar, que mellor que a fogueira para queimar este demonio de COVID que nos acompañou durante estes anos. Así, estas festas patronais volverán ser o que eran. O eixo central será o xoves 23, noite de San Xoán. O Concello recupera a tradicional sardiñada, a recollida de ervas da Asociación Ronsel, as verbenas e, por suposto, as fogueiras. Esta edición é unha edición especial porque deixamos atrás o que é as restriccións por a pandemia e voltamos a un San Xoán tradicional, a un San Xoán con pregón, a un San Xoán coa sardiñada, un San Xoán co viño, un San Xoán coa fogueira, eu diría as fogueiras, a fogueira que se fai aí na Reiboa e as fogueiras que se fan ao longo de todo o percorrido do noso concello. O pregón será o día anterior, ás 9 da noite, dende o balcón da Casa do Concello, o dramaturgo Quico Cadaval dará por inauguradas as festas. A programación inclúe tamén misas, pasarrúas, concertos e traerá ata apoio a dúas das orquestras máis populares de Galicia, a Panorama o sábado 25 e a París de Noia o domingo 26. Que un programa para que a festa de San Xoán volva a ser un referente da nosa bisbarra e que sea un pistoletazo de saída porque vai a ser o programa Bran en Pollo, donde seguimos a tendencia destes últimos anos e chegar con todas as actividades festivas a todas as nosas parroquias desde San Salvador hasta Rasó. E que Poio afronta con toda a súa artillaría festeira este verán do 2022. O Armadiña Roca, a Festa do Mar ou a Festa da Meixa son algunhas das citas que regresan ao calendario dos veciños.